Galicia ten dende hoxe un dominio propio na internet. Este mediodía acendeuse a primeira páxina web cun enderezo que remata en .gal en vez de nos habituais .es ou .com. Foron precisos 8 anos de xestións e o apoio de grupos e institucións de todo signo para que Galicia se fixese visible na rede de redes. Están vendo o preciso momento no que por primeira vez unha páxina web se acende na internet cun enderezo rematado en .gal. Os presidentes Touriño e Feijóo, canda partidos, sindicatos, institucións de toda índole, empresarios, emigrantes, medios de comunicación, universidades, editoriais, enseñeiros e varios grupos máis, traballaron dende 2006 ata hoxe para conseguiren que Galicia teña este dominio propio. Cada vez que calquera usuario en calquera lugar do mundo abra un enderezo .gal, estará recibindo a información subliminar reiterada día tras día de que existe unha lingua galega, de que existe unha cultura galega, de que existe, en fin, un país que se chama Galicia. Ao contarmos cun dominio propio, ímonos sentir máis respetados no mundo, máis normais e máis iguais aos outros povos. Un soño feito realidade, dixo Manuel González. E Feijóo engadiu que a proxección digital de Galicia é como ter nome propio na rede. Damos unha nova proxección a unha lingua e a unha cultura milenarias. Co acendido da primeira páxina, con apelido galego, con dominio.gal, izamos a bandeira de Galicia na rede. A primeira fase da implantación do dominio.gal sumará 90 páxinas web que se acenderán todas o 25 de xullo, o Día de Galicia.